O compost ten múltiples usos e podemos aplicalo a calquer tipo de cultivo ou planta. Recomendable, se é para usar na horta, aplicaremos entre 4 ou 5 kilos de compost por metro cuadrado, ou que é o mismo medio caldeiro. Se é para usar en maceta, mezclaremos unha parte de compost con terra, ben mezclada antes da plantación. Tamén resulta moi interesante facer infusións de compost. Este líquido resultante o usaremos para regar as nosas plantas.